estudiamos, senón que tamén convivimos con outras persoas, como compañeiros, mestras, cociñeiras. Por iso é fundamental que aprendamos e poñamos en práctica unha serie de actitudes e valores que faciliten e melloren dita convivencia. E un deses valores é o respeto por un mesmo e polos demais. Atentos aos consellos que nos regalan os nenos e nenas de primeiro e segundo sobre o respeto e a convivencia. Hola a todos e todas, benvidos a este vídeo. Vivimos un mundo moi egoísta. Un mundo no que é máis fácil xuzgar as que non son como nós. Que intentar e aceptar esas diferencias. Por eso os nenos e nenas de primeiro e segundo de primaria queremos lembrar a ese mundo. Que o respeto é un valor social máis importante do ser humano. Para poder vivir en sociedade. Debemos respetar nosos pais e nais. Porque é máis de darnos a vida. Fan todo posible para que sexamos felices. Debemos respetar a nosos mestres, pois aínda que non os creamos. Só queren que nos convirtamos en mellores persoas e máis preparadas. Debemos respetar a nosos maiores, porque loitaron no pasado para que nos disfrutemos do futuro. Debemos respetar aos nosos compañeiros e compañeiras, que convivimos xuntos na maior parte da semana e compartimos xogos, espazos e ilusións. Debemos ter respeto por todos os seres vivos que nos rodean. Porque na natureza todos temos a nosa fuerza. Xa ves que o respeto non é broma. É un compromiso que debemos manter para poder vivir en paz. Esperamos que vos gustara a reportaxe. Ata pronto, pasado, vento. Ainda existe, na Galicia do século XXI, un lugar onde poder sentir o verdor da nosa terra. Onde os paxaros cantan en liberdade,
e o son do majestuoso río Miño enche os nosos oídos. Ese lugar é Crecente. Nas terras de Crecente, situadas no corazón do Baixo Miño, poderás desfrutar da natureza tal e como é, atopando unha paz e tranquilidade que pronto te farán esquecer o estrés e a agitación da vida urbana. Ven a perderte polas máxicas paisaxes que forman o entorno de Crecente, caracterizado pola súa gran riqueza e diversidade ecolóxica e cultural. Sen esquecer ao noso eterno guardián, o río Miño, que baña estas terras desde o inicio dos tempos. E proporcionan o auga que precisan as diversas variedades de uva que se dan nestas veigas. E das que se elaboran os mellores caldos con denominación de orixe. Ven a vivir Crecente, unha experiencia para todos os sentidos. Seguir para adelante en busca de mayor tesoro común. A felicidades. Hasta otra.